da man de rinoceronte chega a traducción ao galego de O baile, de Irene Nemirovsky. A primeira novela escrita pola autora, aínda que foi a segunda en ser publicada, é unha peciña pequena na que unha familia de novos ricos instalase nun dos barrios máis luxosos de París a comezos do século XX e uh, pois, os camps um, queren dar unha festa, un baile, para, bueno, digamos que para darse a coñecer, non e invitar a, a, xente máis influente do París daqueles anos. Entón, eh, a historia mm, transcurre toda arredor da organización dese baile, e eh, a Naya, que quere ser protagonista, pero hai unha filla de 14 anos que se sinte un pouco desplazada, e xira todo pois, un pouco arredor desa, desa organización dese baile e do que supón para eles esa festa.